pero antes de marchar, ímonos presentar. Esta é a última peza, ata que o público diga o contrario. O contrario é outra, aviso. Ou outras. Ímonos presentar, xa dixen antes que vimos de Santiago de Compostela, ali foi onde nos xuntamos, pero cada can a súa casa. Aquí á miña esquerda, dende Cabana de Bergantiños, alá na Costa da Morte, o acordeón diatónico, Martiño Senande. E tamén da Costa da Morte, neste caso, entre Laxe e Baio, o violín, é bueno dicir que nunca o digo, e tamén o bombo, porque está tocando o bombo co pé, Antía Menxeiras. Tamén quere que a presente. Mamo, o micro no man. Dende Negreira, Olalla Liñares. O clarinete. Thank you.